Un proxecto de fomento da iniciativa empresarial da Unión Europea foi o que lle serviu de empurrón para crear a súa propia empresa, Artefacto Producións. A súa principal ocupación é a animación con plastilina, pero mentres desenvolven outros encargos audiovisuais para ir tirando. Desde o piso que ocupan en Santiago están a piques de dar o salto, unha longametraxe de animación feita en colaboración cos mellores especialistas na materia do mundo. Víctor, teño algo que dicirche. Miña nai é a mesa do salón. Agora entendo por que nunca comes conmigo. Leo é unha curtametraxe de animación feita en galego por galegos e en plastilina. Un drama que dá boa conta do traballo de Artefacto Producións. Primeiro vai a interpretación dos actores e despois recóbreno todo con plastilina. Artefacto é unha produtora audiovisual. Empezamos en marzo do ano pasado con stop motion, con animación en plastilina. En principio creámonos coa intención de sacar proxectos somente de plastilina, pero logo fomos abrindo un pouco máis o campo. Nun piso da zona bella de Compostela cociñase todo. Agora traballan nunha serie educativa infantil para esta casa, a galega. Os seus proxectos de animación con plastilina teñen que ter pechado o guión antes de empezar a rodaxe. En función disto, créanse os distintos personaxes e decorados. Traballamos con 12 fotos duplicadas. O sea, son 24 frames segundos, sí, pero son de 2 en 2, non? Porque realmente non se nota. O ollo non detecta... Se ti estás vendo 12 duplicados, non detectas movimentos bruscos. En Artefacto defenden unha estética propia. Os 7 membros da produtora, xunto con colaboracións puntuais, desempeñan desde as tarefas burocráticas ata a posproducción, e polo medio unha rodaxe foto a foto, xesto a xesto. Nos estábamos rodando ahora unha media entre 10-20 segundos diarios. 20 se era algo fácil, con moitas cosas que non se moven. Se é unha toma difícil onde hai diálogos e hai tal, baste os 8 segundos diarios. O Apóstolo é o seu proxecto estrela da man doutra produtora galega, Perro Verde. Teñen claro que van traballar cos mellores e fálannos dos responsables de Chicken Run, unha película de animación de recoñecido éxito internacional. Unha longametraxe, O Apóstolo, para que xa pecharon os actores, rostros ben coñecidos, para que seguen buscando financiación e que lles levará 9 meses só rodala. Animación con plastilina con denominación de orixe galega. Pero quen se creen que son?